saindo dos comercios locais. O conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, e o director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, participaban na entrega de premios dunha nova xornada do programa piloto Localízate no teu comercio local, unha iniciativa dirixida á mocidade de primeiro a cuarto da educación secundaria e enmarcada nas accións do Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2025-2030. O obxectivo, crear vencellos de valor entre a mocidade galega e os establecementos comerciais das súas contornas. Así, os alumnos participantes tiveron que completar unha carreira por equipos que partía de Bispo Cesario. Durante o percorrido, rapaces e rapazas deberon resolver diferentes probas e interactuar cos comercios colaboradores. Unha das cuestións que puxemos en riba da mesa no recentemente aprobado Plan Estratégico do Comercio Galego, que lembro que ten un investimento de máis de 300 millóns de euros pois nos vindeiros anos, era precisamente acercar a mocidade, trasladarlle a importancia do comercio polo miúdo, non só o acto de compra, sino tamén pois, que sexan capaces de facer ese intercambio de opinións cos comerciantes, que vexan a potencialidade que ten comprar no comercio local. Non? Creemos que ese acercamento dos máis cativos, dos máis xóvenes, aquí pois estamos falando de adolescentes ao comercio local, ten que ser unha parte importante no devir futuro do noso comercio. Estas campañas de Localízate, pois que van a rematar na provincia de Lugo, hoxe estamos aquí en Ourense, xa fixemos en Pontevedra e na Coruña, pois permite acercar a máis de 600 rapaces e rapazas de 70 diferentes centros educativos a este tipo de actividades. Non?